Bueno, moitas grazas. A mesa anterior foi moi interesante e esta que empezamos agora tamén promete. Imos a falar de emprendemento no sector musical. Vadesme permitir disculpar en primeiro lugar a presencia de María José Cerviño, da Escola de Música Berenguela, que por unha cuestión persoal de última hora non nos vai a poder acompañar, pero que, bueno, que esperemos que noutras ocasións podamos seguir coincidindo con ela e, dende logo, seguimos disfrutando do seu bo facer na cidade a través da súa escola. Casi me impón moito respeto presentar a Susana Seivane aquí. Penso que para as mulleres da nosa idade antes falaban de referentes, non? De quen empezou e, dende logo, para min sí que o é. Creo que para todas as meniñas que pasamos algunha vez por algunha escola de música tradicional ou de danza tradicional, pois de repente ver figuras como a túa que se comeron o mundo literalmente foi moi importante, non? Eses referentes que construen e que abren paso ás que veñen detrás, non? Falaban antes de que non en todos os ámbitos das artes escénicas hai a mesma representación feminina e non todas teñen a mesma capacidade de decisión. Supoño que nos empreendementos musicais pasa o mismo, pero, bueno, figuras como a túa, dende logo, abriron camiño. Gracias. Naciches nunha familia... É bonito, pero tamén fasme un pouco bella, dicir. Non fai falta ser maior para ser un referente. Gracias. E ya están xugueiras. Ti naciches no seo dunha familia que che permitiu entrar no mundo da música dende moi pequeniña, dende moi cativa, a través de agrupacións, pero tamén iniciaches a túa carreira como solista pois moi nova. E tes unha traxectoria inzada de premios, algúns os que eu penso que todas llevamos a ter moito cariño. Ese premio Artista Revelación do Luar, supoño que... Pois sí, fixérame moitísimo a ellos. Efectivamente, que no seu momento foi tal, pero dende entón non paraches de colleitar premios. Eu quería que nos contaras un pouco esa traxectoria da persoa que empeza sendo intérprete, sendo música, e como pasas a ser unha profesional da música, non? Bueno, pois, no meu caso foi unha cousa pois moi natural, non? De feito, eu empecé a tocar a gaita a unha idade pois que non se sabía de ninguén que empezara tan pronto. Eu empecé aos 3 anos. Tiña moi bo oído musical, que foi algo que me axudou moitísimo a ter esa facilidade de escoitar. Pois eu escoitaba pois na tele, que antes había moitos programas de música, ou na radio, ou nos meus Walkman. Ves como algo bella son? Pois músicas que me gustaban a mí, por suposto, os meus claros referentes eran Milladoiro, tamén me gustaba moito os Rosales, Fuxan os ventos, pero eu tamén escoitaba outro tipo de música. Gustábame moito Michael Jackson, Madonna, Miguel Bosé, todos tenemos un pasado. Compartido con moitas. Sí. E eu todas esas pezas escoitaba unha vez e collía unha flauta e as interpretaba xa. O sea, tiña moi bo oído musical, non? Intentaba tocar coa gaita de meu pai, a que estaba na casa, pero claro, quedábame enormísima, arrastraba os farrapos, caíame, bueno. Entón, pois foi moi bonito, porque cando eu cumplín 4 anos, a miña familia, buscándose moito a vida, porque hoxe en día é moito máis fácil para os nenos que empezan a idades temperás poder empezar cun instrumento como é a gaita, porque fanse unhas tonalidades máis agudas, non? E canto máis agudas son as tonalidades na gaita, as gaitas son máis pequeniñas, digamos. Entón, agora iso é, pois, eso, a través de tantos anos de estudio e tal, é moito máis fácil, pero cando eu tiña 4 anos, pois buscaranse a vida para encontrar un fol máis pequeniño e fixeron unha gaita na tonalidade de re, que era a gaita máis pequena que se facía naquel momento, que, bueno, pois para que nos entendamos todos, as gaitas estándares están na tonalidade de do, e se o punteiro de do é así, pois o de re é un pouquiño máis pequeno. Entón, bueno, podía, con ese fol máis pequeno, puiden por fin abrazar a gaita e os... quedabanme moi separados os dedos, pero digamos que con 4 anos físicamente pois xa puiden tocar unha gaita. Entonces era unha paixón que eu tiña, o da gaita, non? Eso eu creo que se leva no sangue. Gustábame xogar pois ao fútbol moito, as muñecas, pero un dos meus xogos favoritos era escoitar esas músicas, coller a miña gaita e interpretalas. E, bueno, teño anécdotas moi graciosas, porque eu nacín en Barcelona,
Meu pai foi estudiar os seus 2 últimos anos de carreira alá, e para traballar tamén. E miña nai pois é andaluza, de Jaén, meu pai de Lugo, de Ribeira de Piquín, e coñeceronse ali, porque miña nai tamén foi a Barcelona cos meus avós e os meus tíos. Entón, os meus pais traballaban, bueno, eses 2 anos de meu pai converteronse en 15, porque se enamoraron, casaron, nacimos miña irmá máis eu, e a min criáronme os meus abuelos andaluces, non? E entonces pois ali escoitábase pois Juanito Valderrama, Camarón, sabes, o do carro este, Manolo Escobar, e entonces eles me pedían que tocara na gaita eses temas que lles facía, bueno, lles facía moitísima ilusión, lles gustaba moito, e eu poñía aí de Camarón, de non sei que. E así foi como comecei con algo dunha maneira moi natural, a verdade, e co que disfrutaba enormemente, co que se eu estaba estudiando, por exemplo, porque tiña exámenes, descansaba e poñame a tocar a gaita, e era un descanso para min, ou o piano, porque hasta os 8 anos non puiden entrar no Conservatorio de Música de Barcelona, pero despois xa, os 8 comecei ali, e o vivir para Cambre, cando eu tiña 10 anos, continuei no de Coruña, e para min era pois un relax, ou un día que estaba triste, pois tocaba gaita e xa estaba máis contenta, ou, bueno. Entón, cando nos viñemos aquí, eu tiña 10 anos, e claro, eu no mundo da gaita pois xa era coñecida por ser a neta do meu avó, de Xosé Manuel Seivane, non? Por ser a neta de Seivane, unha rapaciña pequena que toca moi ben, non sei que. Entón empezaron a chamar de moitos festivais, de Pardiñas, de moitos festivais, non? E a min era algo que tocar en público dábame moitísima vergoña, que non diría, pero é verdad, que non diría porque, claro, agora pois é outra cousa, non? Pero eu ao principio pasaba fatal. E, bueno, foron transcurrindo os anos, eu tamén tiven a grandísima sorte de que as miñas fontes de aprendizaxe tiñas na casa, empezando polo meu gran referente, que é o meu avó, e seguindo pois por Ricardo Portela, por Moxenas, que viñan á nosa casa a polas súas gaitas ou a facer os seus encargos, e comíamos xuntos, e teño experiencias pois cos máis grandes gaiteiros que existiron na miña época, non? E nada, e despois, fixen aqueles concertos que tanto me costaban, e despois estuve en grupos de colegas, en grupos folk, en bandas de gaitas, cheguei a codirixir algunha. E nada, no ano 97, pois Milladoiro, que os considero os meus padriños musicais, pois invitáronme a ser unha das artistas convidadas xunto con Las Hijas del Sol, Leilía e Lion of Lynn, nun concerto que se fixera na Plaza de Santa María, en Lugo, e que, bueno, fora retransmitido pola TVG, pero despois dera o volta ao mundo por moitas televisións e tal. E, bueno, a verdade é que entre Milladoiro e a miña familia foron os que me empurraron para que dera ese gran paso que supuña para min a dedicarme á gaita, non? O sea, non foi como o mellor noutras profesións de mamá, quero ser actriz ou tal, e os pais volvense todo. Non, a min, ao contrario, empuxáronme, e foi un pouco por eso, porque me sentí un pouco agobiada, verdade? En plan, todo o mundo... Sí, a min dábame moita vergonza. Eu cos amigos e de foliado, e eu así era feliz, pero a dedicarme profesionalmente, chamándome Susana Seivane, levar unha banda e tal, a min dábame moita vertixe, pero, bueno, convencéronme. Eu lle dixen a Rodrigo Romaní, un dos fundadores de Milladoiro, e dixen, bueno, Rodrigo, pero se ti eres o produtor musical, eu lánzome, senón, non. E a verdade é que saliu moi ben, porque é un disco que saliu no 99, o meu primeiro disco, é un disco que o escoitas hoxe en día e é unha maravilla, a verdade. E pronto, pois, empezaron a vir as entrevistas, ese disco chegou ás mans do director dunha publicación que había antes, que creo que agora xa non existe, que lle chamaban a Biblia do folk, que se chamaba Folk Roots,
Igual, Xiana, non te acordas? Ti és moi nova. Entonces, bueno, ao director gustaralle moito o disco e tal, entón quixeronme facer unha entrevista e salín de portada, sendo a primeira artista do Estado español que salía na portada desa revista Folk Roots, que creo que era inglesa. E entón, a partir de aí, empezaron a chamar de festivais internacionais, sobre todo por Europa, e, bueno, foi unha cousa natural, non? Dios, como me lío, non? Que falen algo as compañeiras. É que és moi bella, entón tes moito que contar. Claro, teño moito que contar. No, así resumindo, pois no 2002 decidín montar a miña propia empresa e facerme empresaria, e dende entón pois tamén son autónoma. E, bueno, pois ten moitas cosas boas porque traballas para ti eras a túa xefa, pero a verdade é que, sobre todo no momento no que estamos agora, é moi complicado. Eu penso que para calquer autónomo ou autónoma de calquer profesión, pero na música sempre é un sector que anda aí como no medio, entre dúas augas, non temos un estatuto de músico nin bo, nin definido, nin nada. Tal e como está entramado todo, tal e como pagan as administracións públicas, tal e como está o sistema fiscal, nos moitas veces estamos afogadas totalmente, porque non somos un sector que teñamos un sueldo fixo ao mes, e, sen embargo, temos moitos gastos ao mes, como todos. Entonces, ás veces é complicado. Falouse xa de precarización nas outras mesas tamén de industrias culturais de distintos ámbitos, e temos tamén connosco a Laura Romero, que tes como dúas cabezas, non? Tes esa parte máis vinculado ao deseño, á ilustración, ademais, bueno, estás agora mismo presidindo unha asociación, a Asociación Agapi, que está dedicada precisamente á promoción dos profesionais de diseño, pero tes a parte de música. Como compatibilizas iso? E cal das dúas che dá máis satisfaccións na arte e na economía? Vale, vou corregir unha cousa. A asociación é ACPI, de ilustradores, sí, vale? Pero, bueno, cal era a pregunta? Como compatibilizo? Pois, a ver, eu, aquí onde me vedes, unha... Dios, non vos vexo, un pouco incómodo mirar para nada. Eu son unha licenciada en Belas Artes que se cansou das Belas Artes por como tiven, bueno, por los profesores que me coincidiron na facultade, e descubrín a ilustración gracias á música, concretamente gracias a Cenzar e gracias a Paco Pacolas, que teña rapaces cerca na casa, pois todo o mundo coñece a Paco Pacolas. Entón, como compatibilizo? Onde se ve máis claro, eu creo que no proxecto das músicas galegas ilustradas, porque é unha cousa que non se sabe se é música, se é ilustración, se é igualdade, se que é, non? Compatibilizar, hombre, eu estou aquí nunha mesa... Sí, bueno, estou aquí nunha mesa sobre música, pero realmente os meus ingresos veñen sobre todo a ilustración. Pero fago moitas cousas de cartelería, deseño de ilustración para discos, en fin. Aparte moitas actividades educativas, non sei se despois imos tratar o tema de meternos nas escolas e todo eso, entón voume agardar, se queres. Vale, perfecto. Laura, tomo a palabra, despois volvemos. Sí. E temos tamén a Xiana e a Andrea da Banda da Loba, que, bueno, estades facendo un traballo de discografía moi intenso, en moi poucos anos, estades editando bastante material, e cada material, ademais, chama moito a atención que cada un deses traballos conceptualmente é moi redondo e aborda temas que ten moito que ver coas loitas históricas das mulleres. Contádenos un pouco que hai detrás deste proxecto tan personal e tan feminista. Como que? É que isto de ser dúas é complicado para repartirse. A ver quen fala. Empeza eu collote. Vale. A ver, a Banda da Loba naceu un pouco de 5 mulleres que temos como as mesmas inquietudes, non? A todos os niveis, diría, porque entendemos de maneiras moi similares o que é a música, por exemplo, dun xeito así como moi universal, porque todas escoitamos estilos musicais moi diferentes, por iso tampouco queremos cinguirnos ao 100% a ningún, e a Banda da Loba, pois, dentro do paraugas, sí, do pop e incluso do folk, porque temos un violín, que é o que lle dá o toque, non? Un pouco máis folk, pois dentro diso exploramos todo tipo de sonoridades e estilos diferentes, non? Pero tiñamos claro que queríamos facer músicas
pegañentas, como me dicimos nós, non? Que cando as escoitas, pois que quedes co run run detrás da orella, pero transmitindo mensaxes para nós importantes. E por iso pois falamos de feminismo, de ecoloxismo, de memoria histórica, e de outras moitas cousas, pois do amor, da loucura, dos sentimentos, da liberdade, o sea, de todo o que realmente poida preocuparnos ou interesarnos nun momento determinado. Ti contas que se fai a través da poesía, veña. Bueno, a ver, claro, isto que está dicindo Xiana dende o principio foi moi importante para nós, ¿no? Que a música tivera unha mensaxe, ademais de toda a parte de entreter, ¿no? Pero, entón, por unha banda, pois facemos as nosas letras, que ten bastante carga na discografía, e despois somos todas tamén como, poderíamos decir, boas lectoras, pero tamén un pouco frikis. Entón, claro, dende o principio, pois tamén tivo moito peso a literatura dentro do que era a elección das letras das cancións, non? Entón, o comezo, sobre todo, había poemas musicados de autores e autoras clásicos, pois Rosalía, Celso Emilio, pero tamén nos parecía que a música era como moi boa ferramenta para visibilizar a poesía de amigas nosas, de compañeiras que están traballando agora mesmo, pois como Celia Parra, Rosalía Fernández Rial. Porque claro, xa tiñamos poetas no grupo, claro, que tanto Andrea como súa irmá teñen varios libros publicados, e eu poeta non son, pero tamén tamén escribo fas letras. algo, entón, bueno, así. Entón, claro, tamén nos pareceu iso, que a poesía, o sea, que a música nos permitía achegar esas outras, bueno, a literatura, pois sobre todo os públicos máis novos, así un pouco envolto nun papel de agasallo máis atractivo, non? Polo menos diferente o convencional. Entón, iso, despois, sí que é certo que decías dos discos, non? Para non enrollarnos máis, bueno, o primeiro disco chamase Bailando as Rúas, precisamente como unha canción que está baseada nun poema de Rosalía Fernández Rial, e como foi así o noso primeiro CD, pois era para coñecernos, empezamos un pouco a establecer pois eso, que nos interesaba, como era a nosa música. Coñecernos literalmente, porque casi non nos coñecíamos cando nos xuntamos, e era a primeira vez que tocábamos xuntas. De feito, a primeira vez que nos subimos a un escenario xuntas foi co disco, sí, feito. O sea, que imaginádevos. Sí. De aí, despois, a cousa xa foi cambiando moito, sí. Claro. Entón, claro, como aí establecimos un pouco que era o que queríamos ser, pois o seguinte disco, que foi Fábrica de Luz, sí que xa ten ese concepto pechado, no? Que decías ti, que me gusta moito que o digas, porque ve unha cousa que a veces parece que pasa un pouco por alto, pero eu estou moi orgullosa dese concepto de disco. Entón, iso, pois o que pretendemos é, a partir dunha idea, vertebrar todo o espectáculo. Entón, pois nese caso, Fábrica xira en torno á idea de nai, non só en sentido literal, que, por exemplo, Xiana fixolle unha canción a súa nai, senón tamén de nai entendida no sentido metafórico, no? Pois falamos da terra, da lingua, das artistas, as escritoras que nos abriron camiño, un pouco sendo conscientes do papel e do lugar que ocupamos, no? É dicir, que temos moita sorte de beber de todo iso, no? Porque eu tamén quixen ser gaiteira porque existía Susana, pero tamén un pouco o papel que temos agora mesmo, como que temos a capacidade de crear e abrir pois, novos camiños, claro, e ser referente a un tempo. Ser referentes, ¿no? Claro, da xente que ven detrás. Entón, esa é un pouco a idea de Fábrica de Luz, ¿no? E despois, bueno, fixemos o EP sobre Xela Arias, porque en Fábrica de Luz xa musicáramos a Xela, xusto a miña irmá Marcela, que é a batería, un pouco así a que iniciou, ¿no? A que meteu o de Xela no grupo, porque lle gusta moito. Entón, cando lle dedicaron o Día das Letras, pois dixemos, imos a facer algún tema máis, para poder en maio tocar algo máis musicado de Xela, fóxenos un pouco das mans, e acabamos facendo un CD, bueno, un EP. Ademais, podo dicir unha cousa? Sí. Que Xela, no noso caso, pois é unha autora, non? Que nos sentimos tamén como moi vencelladas, non? Sobre todo porque ela tiña a mesma idea, sempre repetía o mesmo, de que era necesario sacar a poesía do sillón dos lectores e das lectoras e levala a outros espazos, que un pouco tamén como obxectivo que temos nós, non? Claro, sí. Esa frase sempre a decimos, sí, que está guai. Que iba a decir? Bueno, e unha vez que rematamos co de Xela, claro, xa tiñamos aí algunha cousa no tinteiro que non podía ir no EP de Xela, pero que tiñamos ganas de sacar. Empezamos a facer outro novo traballo, que é este de Xabón Lagarta, co que estamos xirando agora, e que bueno, valga a redundancia, xira en torno á idea dos lavadoiros, non? Porque sempre buscamos eso, como unha excusa para poder falar do que nos preocupa. Entón, parecíanos que a idea do lavadoiro, un espazo
feminino, de traballo, no que as mulleres podían ser elas mesmas, falar das súas preocupacións, dos seus desexos, fora do que era a estrutura patriarcal na que estaban sumidas e inmersas nas súas casas, nos seus bueno, en xeral na sociedade. Pois pareceunos que esa idea que respondía un pouco a nosa inquedanza esta de poder levar ao escenario o que queremos falar, non? Entón, pois por eso isto de Xabón Lagarta. Bueno, ten como moitas outras cousas, moitas máis lecturas, pero non me vou enrollar máis. E isto por eso nos decía que producíamos moito, porque levamos 5 anos e 4 discos. No, eu encantada. Contovos unha anécdota a todos, cando eu teño unha nena que ahora ten 11 anos, e cando era moi pequeniña, íbamos un día no coche e preguntoume: mamá, ti falas en galego sempre? E eu digo, sí, casi sempre. E eu, me escribes en galego? E digo, sí. E entón botouse a chorar. Entón, eu mireina, así como moi tal, e dixo que todas as mulleres que escriben en galego están mortas. Entón, eu, claro, entrei en shock. Según chegamos a casa, tuvenme que sacar de YouTube, empecé ya por vídeos de poetas, de mulleres, e dixen, mira, todas estas escriben en galego e están vivas. Entonces, é verdade que está moi ben nas escolas reivindicar as figuras das que nos precederon, pero tamén é moi importante que entre as novas xeracións nas escolas e que as nenas teñan dende xa referentes da cultura, non? E aí falamos un pouco da didáctica, non? A miña filla tuvo a sorte de participar con vos en varias actividades didácticas aquí en Santiago vinculados ao banquete de Conxo e demais, o sea que bueno, é unha privilexiada e está moi ben que teñamos estes espazos. Faládenos un pouco de referentes simplemente polo que facedes, pero aparte tamén hai esta parte de didáctica, estas partes especialmente diseñadas da vosa actividade empresarial, e espero que sexan empresariais, espero que as cobredes, por favor, que tamén sirven para facer país e para construir referentes. A ver, é que eu creo que aí xa partimos, por exemplo, Andrea e Estela xa cando se formou o grupo xa eran profes de música tamén, entón aí xa se nota tamén o compromiso nese sentido. Eu agora, por exemplo, sou un profe de galego tamén nun instituto. Entón, pero bueno, creo que foi unha inquedanza que compartimos todas desde o comezo. Entón, sí que fixemos sempre moito fincapé. Eu creo que comezou todo, sobre todo con Anagnórise, cando lle dedicaron as letras galegas a María Victoria Moreno. Aí fixemos un bombardeo total, o sea, fixemos unha adaptación á canción da súa novela Anagnórise, e fixemos un bombardeo a todos os centros educativos do país para colalo nas aulas e que pudesen traballar dun xeito distinto, que non fose mellor xa traballar solamente ca novela, coa escrita, sino que tivesen unha canción tamén coa que poder traballar. E creo que esa foi como a primeira incursión grande. Sí. Nos centros educativos, daquela xa tivemos moitísima resposta tamén e moitas cousas en colaboración con moitos deles, e despois seguiu un pouco con Fábrica de Luz, que tamén foi unha canción que se traballou moitísimo nos colexos, sobre todo, aparte coincidiu xusto na época do confinamento, e aí eu creo que nós traballamos moito máis ese tempo do confinamento que nunca na vida, porque co tema de que todo o mundo estaba nas casas e todo era virtual, eu xa perdín a conta da cantidade de vídeos que fixemos, e incluso para facer bailes con alumnado, sabes, e nos na casa e eles nos colexios, bueno, de todo un pouco. E despois xa tamén con Xela, claro, que intentamos, a ver, ao final, ao intentar traballar tamén ca literatura e ca poesía, pois é moi levable, non? Todo ese traballo aos centros educativos, porque ao final do que se trata é iso, o que falábamos antes, un pouco de que se acheguen a toda a nosa literatura, a clásica e tamén a actual, ao mellor dun xeito para eles como máis doado e máis atractivo, non? Por decirlo de algún xeito. Claro. Pero sí, facemos moito fincapé niso. E o das vivas. E nos nosos, e o das vivas, sí, o de que teñen que ver a xente viva. Pero digo que eso tamén se traduce un pouco nos concertos, temos moitísimo público infantil, moitísimo. Sí. Laura, como vestía a parte eu non didáctica? son profe, pero aviso. Pero sí que a min gustaríame moito levar o proxecto das músicas galegas ilustradas aos centros de ensino, sobre todo aos institutos, porque bueno, a mí pareceme un público difícil, pero agradecido cando das ca clave. Eu coas músicas galegas ilustradas non son capaz porque estou eu sola e bueno, fago cousas que sobre todo as profes de música lles mola, porque estou ilustrando, pero estou falándolles un pouco da historia da música en galego dende a perspectiva das mulleres, pero non deja de ser unha tía de espaldas que está hablando. Entonces, como que queda aí un pouco raro. Entón, creo que
onde mellor o paso no tema da didáctica é pois xusto a actividade que veño de facer, e por eso estou medio dormida hoxe, cos Cenzar, non? Que facemos unha actividade que se chama Música e Lingua, e falamos un pouco, pois eso, de lingua, de referentes, claro, o Cisa pois fala de Andrés do Barro, Paco fala de ser neofalante retornado de México, non? Eu falo, pois, lo mismo sempre, non? De músicas galegas ilustradas e tal, e despois damos un concerto. Entón, aí sí que vemos que hai bastante máis resposta, pero claro, hai rock and roll, hai música, hai ruido, hai unha tía falando aquí, un tío falando aquí, sabes? Entón hai como máis movimento, cousa que eu sola, con proxecto sola, pois non consigo. Entón, pero sí que é verdad que a parte negativa é que vemos moi poucos rapaces que falen galego habitualmente, moi poucos rapaces que escoiten música en directo e moi pouquísimos rapaces que coñecen proxectos galegos. Non? Oxe, por exemplo, saíu un de 184 rapaces e rapazas que había, un coñecía a Dios que te criu e agora coñecen a Tanxugueiras. A Tanxugueiras, é o que ve. E ya. Sí. Entón, claro, é un pouco difícil, porque creo que aí fallan moitas cousas, non? A falta de poder entrar no ensino porque non teñen igual suficientes cartos para poder facer máis actividades. A min pásame, non? De que teño que, ás veces, pulir orzamentos e tal, bueno, eso o teño vivido eu. Pasa tamén que os medios de comunicación pois que tampouco dan moita visibilidade ao que pasa aquí, tampouco son os medios de comunicación que eles, sobre todo, consuman, non? Porque eles están máis nas redes sociais, que tampouco hai, sabes? Eu entendo que estean así. Entón, este Música e Lingua é unha oportunidade para meternos nun instituto ou cos rapaces, non? E falarlles un pouco de algo. Que despois cale ou non, pois non o sei, pero está a cousa bastante difícil, a verdade, Dios mío, soy moi pesimista. Non, é verdade. Non, é verdade. Eu para dar ánimos non. É Pero verdade, claro, o é que verdade. falta é que xente que ten que apostar por ese tipo de proxectos aposte, e entonces unha vez encamiñado xa ven todo un pouco máis rodado, non? Porque ao final os nenos de hoxe e as nenas o que están escoitando é o que lles meten ata na sopa. A Quevedo, Claro, a Bizarrap. claro. O que, claro, escoitan, e eso, bueno, pasou... Eu non sabía nin quen era Bizarrap, e dixeronmo, profe, Bizarrap, e eu, nin idea, No. e mirábanme como dicindo, esta, A mí, sabes? eu non sabía quen era Quevedo, e díxomo meu fillo outro día, Claro, que ten 9 por anos. iso, Mamá, non sabes quen é Quevedo? Muller. Eu, pois non. Claro. Claro, pois toda esa xente que ten detrás Quevedo, por exemplo, ou Maluma, ou todos estes, a Maluma sí que lo conoce. Pois claro, ao final é o que consumen, porque claro, meten hasta na sopa, porque hai unha xente detrás con cartos que apostaron por eses produtos, digamos, non? E que pasa en todo. Pero eu preguntáballes ás da mesa anterior, ás da teatro, precisamente por este tema, polo apoio, digamos, institucional, precisamente para levar estas cousas aos centros educativos, porque ao final nos centros educativos é o que decía Laura, a nós tamén nos chaman moitas veces, e ademais de incompatibilidade horaria, porque desgraciadamente vivir, tamén o dicías ti un pouco, vivir da música neste país é, se non casi imposible, moi complicado, vivir só diso, entón require que teñas outros traballos para poder comer, que temos a malo costume de comer. Pero entón, claro, o sea, aparte de ser difícil xa compatibilizalo, cando realmente queres ir a un centro educativo, evidentemente, ti como traballadora tes que ir cobrando. Podes facer un desconto, un axuste do orzamento, como di ela, porque estás facendo, que non se debería, xa o sei. Pero digo que xa non falamos nin diso, falamos de ir cobrando nada, e encima podes decir, vale, pois axusto máis isto, pero polo menos, evidentemente, o mellor para ele é distinto, pero para un concerto necesitas un mínimo de medios técnicos, que non tampouco podes recortar hai. moito, porque xa... Claro. sabe. Entón, ao final, se non hai un apoio claro das institucións que poñan cartos para levar iso aos centros educativos, ou, como ben dicía tamén Raquel, polo menos, pois, se ten un auditorio a vila ou o que sexa, pois programar nese auditorio e que foran os centros e tal, senón é imposible que a eses rapaces e esas rapazas lles chegue a música en galego, a non ser que teñan
unha profesora que queira poñerllo, unha profesora, un profesor que queira poñerllo na clase especificamente para que lles chegue, para que os coñezan. Eso iba a falar eu tamén. Depende dos profesores e das profes, pero moi a saco. Por exemplo, en Betanzos, porque estaba unha concelleira super concienciada con eso, que xa nos levou máis veces, de feito, e unha profe, a profe Amelia, que tamén estaba aí super a tope. Claro, pero as profes ao final pasa os mesmos que os rapaces e as rapazas. Claro, que a moitos sectores da sociedade a música galega non chegamos. Entón tamén somos descoñecidas para o profesorado. Eso é que total. Hai profes que a mí me teñen escoitado, estaban así, eu, joder, sí. ya me voy. No, pero eu polo menos falo dende a miña experiencia como profe e ademais levo toda a vida de profe programando as actividades complementarias dos centros nos que estiven, e despois eu tamén vexo que a veces é como unha loita titánica, ¿no? Porque eu, por exemplo, sempre digo que son totalmente, como decir, non sei como é a palabra, pero que, por exemplo, son super tajante con que só poño música en galego nas miñas aulas de música, non? Entón, xa fago aí un filtro que digo, bueno, isto polo menos vai a ser así, mentres este no meu control, porque fora das aulas xa sempre hai música en castelán, non? Pero é unha loita titánica, porque eu teño unha sesión de música a semana, e entón eu poñolles unha canción de Guadi, pero é que cantas horas están estes nenos escoitando Aitana, Quevedo, é dicir, e despois no cómputo global da súa vida, claro, as cancións que saben máis, é dicir, o mellor das con un par de chaves, e sí que eu creo que os meus nenos saben quen é Guadi, saben quen é Susana e saben 3 ou 4 cousas importantes, non? Que eu considero. Pero claro, despois tamén moitas veces é un pouco como loitar contra o fútbol, non? Ou cousas así. Estás un pouco desprotegido e despois, cando falades das actividades, tamén é moi difícil, porque ti no centro tes como uns orzamentos moi pechados, é moi difícil salirte deses orzamentos, tes que ter a colaboración de todo o claustro, e despois, por exemplo, eu organizo un concerto, non? Entón, pois pedimos unha entrada de cada neno, porque senón xa é inviable. E despois tes como que asumir que hai familias que non nos poden pagar, entón eso tamén o vai a volver a poñer o centro. Despois hai familias que se enfadan moito porque queren comprarlle unha Wii, pero pagar 2 euros por un concerto é terrible, e cousas así. Entonces, ao final é como... Podemos abrir tantos melones. É como unha loita aí constante, sabes? Pero por eso digo que creo que as institucións son as que teñen o papel fundamental, porque ao final é que iso tamén é educación. O sea, a educación non é só o que pasa dentro da aula. Totalmente, falábase no resto das mesas. Se queremos garantir o acceso á cultura en igualdade de todas as familias, das que poden, das que non poden, temos que ser capaces de xerar eses contedores culturais dignos, falaba antes Patricia na mesa anterior, dignos, que poidamos actuar e facer o noso traballo nunhas condicións dignas, pero que ao mesmo tempo sexan accesibles a todo o público. E ademais, dixo unha cousa moi interesante nese sentido, tamén Raquel, na mesa anterior, que é que ao final o público, digamos, do futuro son eses nenos e esas nenas. Correcto. E o problema que temos na industria cultural, se lle podemos chamar industria no noso caso, que eu teño moitas dúbidas, pero digamos que o problema que temos na industria musical é a falta de público. Ti vas a un festival e hai xente, porque é un festival, pero para un artista ou unha banda, encher un auditorio, un teatro, unha sala grande, realmente en Galicia é que a enche moi pouca xente. Entón, non funciona a billeteira, non funciona que un artista poida coller un espazo, cobrar unha entrada e con iso por xirar e gañar o seu soldo, porque non hai público. E ademais moitas veces non é unha cuestión de reputación, porque este mismo problema o teñen artistas super reputadas e super non, é unha resultados. cuestión de educación, pura e dura. Nestes sitios soese ir a taquilla e cae absolutamente toda a responsabilidade pois sobre a banda toda ou sobre min, no meu caso. Pero digo que o público que irá consumir cultura, decía Raquel, eu creo que ten razón, é unha cuestión educativa. Por suposto. Se un neno ou unha nena ata que cumpre os 20 nunca pagou para ver un concerto en galego, imagínate, ou nunca foi ao teatro, ou nunca fixo ninguna actividade cultural, non vai empezar despois por ciencia infusa. Pode haber un grupo de rapaces e de rapazas que sí, porque se van concienciando tamén noutras cousas en paralelo, pero non é o xeral. Entón, se queremos ter público, hai que educalo. Pero é como educar en que hai que comprar, en que está ben gastar os cartos en comprar libros, é dicir, se nunca lle das, xeneras esa oportunidade, de que un neno, unha nena,
teña que pedirlle a súa familia, mira, este mes eu o que quero é comprarme este libro, en vez de quero X chucherías ou ir ao cine, ¿no? Que tamén é moi respetable, pero é dicir, que tes como que xenerar esa necesidade de decir, pois eu o que quero é contribuir pois coa miña paga a ir ao concerto ou algo así, pero sí que estou moi de acordo en que ten que ser algo como moi progresivo e que se vaya asumindo dende Despois cativo. tamén o que cada neno absorbe ou lle gusta, porque é que me estás recordando, onde cheguei a casa, merqueille 2 libros, un para Antón e outro para Fid. Antón, mira, fíxome unha festa, ai, gracias, mamá, o que me gusta a min. Porque para bueno, pues para que lea e tal, compreille algo de un youtuber, un neno youtuber, Miquel Tube, que parece ser que é super coñecido, e bueno, pues para que lea e tal, voulle mercar algo que lle mole. Fíxome unha festa, ai, gracias, mamá, e tal. E o meu maior, un libro, mamá, xa che vale. Non agradeceu nada, e xa desagradecido. Bueno, O sea, que despois tamén- eso tamén despois é a contaminación un pouco que hai na clase. Porque Sí, e están educados os dous da mesma maneira. sí, pero Sí, que pero todo ese influe, momento a mí. horrible que pasas da validación dos pais á validación dos dos, pares, dos non? compañeiros e compañeiras, Sí, sí. sí, Sí, que por parece que suposto. si che gusta ler es un chungo, Sí, sabes? sí, total. Sí, eu Ou a sempre música en digo... galego. Ou a música en galego, pero escoitas eso, que pringao, sabes? É así. E unha pregunta que vos quería facer a todas. Antes, cando estivemos falando de outros ámbitos artísticos, había moita xente que participaba en proxectos colectivos e que decía que un pouco o colectivo os protexeu, non? Esa, tanto a través de empresas con modelos de economía social, cooperativas, sociedades laborais, era unha ferramenta útil para loitar un pouco contra a precariedade e contra a temporalidade, non? Que moitas veces hai no tema das oscilacións de traballo. Como funciona isto na música? Vedes oportunidades máis de proxectos cooperativos a este nivel? A ver, para iso naceu un pouco Músicas ao Vivo, que eu agora estou dando o relevo, eu era presidenta ata agora, deixarei de serlo moi pronto. Esta semana, ¿no? Esta semana. Pero era, o sea, é o que hai e o que... É o que hai, E sí. non houbo nada antes. Por un lado, de cooperativa, para permitirlle aos músicos e as músicas que non teñen unha infraestructura empresarial detrás poder facturar os seus concertos e darse de alta, porque senón, claro, a ti contrátate un concello e ti non tes unha produtora que te respalde, entón, quen te dá de alta? No, claro, ninguén. Ninguén. Terás unha persona como a min pedíndoche un montón de papeles Claro, para e pagarse... diranche, faite autónoma. Claro, pero eu ao mellor teño que pagar a cota de autónomos para un concerto. En realidade non, pero de eso falamos en privado. Bueno, ata agora era así, tiñas que pagar todo o mes, si que aínda que foras facer un concerto. Entón, ao final, eso non é rendible para ti, evidentemente, si si es non... autónomo, Sí. nos, con todo isto do coronavirus e tal, estuvemos Claro. 10 meses sin facer un concerto, eu tuve algunha cousiña e tal, pero 10 meses sin darlle traballo aos meus músicos, e non só aos meus músicos, sin darlle traballo a moita outra xente que está detrás, e eu eses 10 meses tuve que seguir pagando autónomos. Sí, sí. Claro. E despois dabanche unha axuda, que a min, por exemplo, deronme unha axuda que daquela tamén era autónoma, que tiven que pagar despois un pastizal, porque non tiña retención. Entón, despois, o que me deron quitaron casi na declaración, non sei que parte, pero moi grande. Sí, Bueno, moita axuda, despois Claro, están... eso é outra cousa, así. pero despois Músicas ao Vivo é iso e por outro lado é a asociación. Entón intentamos tamén un pouco traballar no que dicía Susana do Estatuto do Artista, que é moi complicado porque hai 300.000 partes interesadas e iso parece que nunca remata de facerse, é super difícil, pelexando con todas as administracións, porque tamén decía Susana antes, o sea, son os que teñen os cartos ao final pero non queren pagar, o sea, sempre che ratean os cachés. E non se dan conta que, claro, ti dinche, non tes que vir de alta, pero vouche pagar 150 por cada músico. E dis, vale, pois fai as contas, a ver canto queda de 150 euros por un músico se o das de alta. Claro, entón son ese tipo de cousas que non... Aparte que non terían que facer conta ninguna, o sea, si simplemente foran respetuosos, ti dixe o teu caché e o pagas e punto, igual que se vas a X tenda e vas comprar un pantalón, se che din que costa 50, se queres o compras, e se non, vas a outra que che vai costar 20. Claro, pero faloche, por exemplo, Pero de das redes, ratear, as redes sabes? institucionais, por exemplo, as que ten a CATIC por exemplo, as redes de salas, que iso vai a un prezo por músico, pechado.
Bueno, pois para subir a 250 brutos desde os 150, vamos, o sea, suamos sangue, e ainda así 250 euros só para os músicos e para as músicas, sin contar que teñen unha infraestructura detrás e que tamén levan un técnico ou técnica de son, que moitas traballan con técnicos e técnicas de luces, non fago eso. a xente de produción, claro, é que iso é que se consegue, que ao final, se és un grupo que máis ou menos tocas, non te apuntas, porque para qué? Si vas perder cartos. Non te apuntas para pagar por tocar, o sea, Claro. é o teu traballo. Claro, Non? E un pouco tamén, non indo, pois estás un pouco dignificando, poñendo en valor o teu traballo, sabes? Eso que acabas de decir é extraordinariamente importante. É dicir, eu penso que moitas veces nas industrias culturais pásanos nas oficinas de emprendemento, cando estamos traballando con proxectos culturais, hai dúas cousas que pasan sempre. A primeira é que lles costa horrores falar de cartos. É un erro, de verdade, é un erro, cando fagades entrevistas comerciais, cando intentedes vender algo, no momento que decides o precio, a tensión reláxase e podes falar dos detalles. Depende do prezo. A ver, hai xente, todos temos o noso público, pero aí dixo Susana algo moi importante, que mellor hai traballos que colectivamente como sector temos que aprender a non collelos se queremos que deixen de existir, que deixen de formar parte do sector. E un dos grandes problemas que ten a música e é o que vimos na pandemia precisamente, que despois había moitos compañeiros e compañeiras que se queixaban porque non tiñan paro, e non o tiñan porque non cotizaron os días suficientes. Correcto. E non cotizaron os días suficientes porque o mellor de 20 ou 30 concertos que deran no último ano, no último ano e medio, pois foran a maioría en B. Claro. Sí, claro, é que hai de Sí. todo. Entón, se vas tocar en B, despois non podes exixir, evidentemente, é un pouco o mesmo que Mira, eu no ti, 2002 montei a miña empresa, cansada, eu estaba nunha empresa daqui de Santiago, non vou dicir cal, porque tampouco nin lles quero facer publicidade ni nada, pero todos sabemos cal é. Sí. Esa empresa cansouse de roubar a todos os que estábamos ali. E eu fui a primeira que decidín marchar. Despois de min saliuse Leilía, Uxía, creo tamén, anda que es... bueno, Uxía anda aí Anda tamén aí, en dous sí. aguas, sempre Sí. está no medio de todo, sí. Pero, bueno, diplomáticos, todos marcharon de ali. Eu, o sea, tuve moitos problemas con abogados polo medio e tal, porque estuveran, pois, dende o 99 ata o 2000, pero facendo todas as falcatruadas fiscais que vos podedes imaginar. Entón, claro, neste mundo tamén, no mundo da música en Galicia, pois tamén hai todas esas cousas. Hai moito tiburón que quere chuparte a sangre. Entón, eu cando marchei, como fui a primeira, e eu estaba facendo 100 concertos ao ano, naqueles anos das vacas gordas, hostia, o resto dos compañeros dixeron, hostia, como marcha Susana si es la niña bonita de esta empresa, ¿no? ¿Qué pasa aquí? Entonces empezaronse a dar conta todos e ao final, bueno, pues marcharon. E eu foi por eso. Foi por eso, porque hai cada personaje tamén nesta profesión. Eso faite doblemente referente, non só na parte Bueno, artística, sino tamén na parte empresarial, que os saibas. Sí, bueno. Non sei se temos algunha pregunta do público, entre outras cousas, porque non os vexo. Sí, podían... Aí. Graciñas. Non sei se hai algunha persoa do público que queira aproveitar a ocasión. Nada, non queren saber nada de nós. No. Sí. Eu estou intimidada, polo fenómeno fan, o sea que os podo... O que falabades antes dos colexios, a min chamame para moitísimos coles. E eu, claro, hai veces que non podo ir, porque eu sí que me dedico á música exclusivamente dende o 99, 98. Pero trato de ir sempre, porque penso que é super importante. E se teñen un orzamento e pagan, ben, e se non pagan, vou igual. Ai, eso non... E eso, por exemplo, a ver, hai veces que os tens que facer, hai veces que estás eu comprometido entendo. con esa causa. Sí, que te lo que e é facer. importante porque redunda no que decíades antes, o sea, de que para que eses nenos e esas nenas medren valorando determinadas cousas, Sí. hai as que por no camiño, se non se Mira, toman nunca con elas. O último que fun foi tamén Quique Peón, bueno, varios, xente máis coñecida, menos, pero xente que fixo algo importante, non? Estaba Quique Peón, estaba eu, había 2 exalumnos dese colexio, algún escritor, un historiador, tal.
non nos pagaron nada, pero eu salín ali como se cobrara 6.000 pavos, vamos. Salimos contentísimos, porque tuveron unha iniciativa fermosísima, que foi poñerlle ás aulas os nomes de todos nós. De cada un de nós. Eso creo que vin en redes, foi hai pouco, Sí. que aparte fixeron como unhas placas así superbonitas de cada un. Sí, ves, a miña foi a aula de música, por exemplo. Estaba moi chulo, sí. E, bueno, foi espectacular, e os nenos ali eran, a min tocaron os nenos máis pequenos, os de infantil, e preguntaban un montón de cousas, e sí, eu trato sempre de ir tanto aos pequenos como aos máis maiores, e sempre descubren cousas a través de xente que vayamos, non? Sí, sí. No meu caso, eu fago música instrumental, aínda que teño tamén, bueno, canto un pouco e tal, fixen algunha letra, non son letrista para nada, dáseme fatal, pero fixen algunha letra para algunha canción dos meus nenos, entonces aí saliume algo máis. Pero a música que fago eu é, digamos, digo moitas veces, non, que é como música de antes, pero para ointes de agora, non? Ou cunha base moi nosa, como é o noso instrumento rei, que é a gaita, pero misturados con outros estilos de música que sempre me gustaron moito, como o jazz ou, bueno, sobre todo o funky e o rock. Entonces, bueno, é unha maneira tamén de que a xente nova diga, pero, jolín, mola, non? Porque moitas veces que temos moito andado, porque eu recordo que nos anos 80, 90, aínda había moito resquemor con, bueno, sobre todo con falar en galego e con escoitar música en galego e música de gaitas, eso era retrógrado, total. Bueno, agora sí, depende sí. un pouco do contexto, Sí, Hai pero en bueno. sitios que sigue sendo un pouco así. Sí, bueno. Mira, ao longo da historia foi así, porque antiguamente, incluso, a ver, que tocaran mulleres a gaita, que sí que houve mulleres gaiteiras, sin ir máis lonxe, o primeiro grupo de gaitas que existiu en Galicia, e digo grupo porque as bandas de gaitas nunca existiron en Galicia, non como en Escocia, por exemplo, que sí. Agora, sí, hai moitas bandas de gaitas porque pois nalgúnha formación hai que agrupar a tantísimo número de gaiteiras e de gaiteiros que hai hoxe en día, afortunadamente, pero tradicionalmente non é unha formación tradicional a das bandas, entonces eso, pois eran dúos ou sobre todo cuartetos, quintetos. Pero o primeiro grupo grande de mulleres que existiu en Galicia, o primeiro grupo que existiu en Galicia me estou liando. O primeiro grupo grande que existiu en Galicia foi integrado todo por mulleres, só por mulleres, gaiteiras, tamborileiras, bombeiras, que son as meninas de Saudade, que foi polos anos 52, 50 e pico. E houve, antes delas tamén, temos o caso de Áurea Rodríguez, que foi a principios do 1910 ou por aí. E ademais foi moi curiosa a historia dela, porque adicáronse á música como modo de... Ela tiña 3 irmãos máis, e ela era a maior, creo. Entón, adicáronse á música como medio de subsistencia porque quedaron orfos, e entón, pois, ela chegou a eclipsar totalmente aos seus irmáns. Eles chamábanse os Maravillas, pero cando empezaron... As Sí. maravillas de Cartelle. Sí. Es que hizo un libro sobre... Bueno, da igual. Sí, Sí, no. Eu voy a dicir que cando acabes ti deberías falar ti do teu libro. No, eu quería antes falar de de outra marchar. cousa, eu quería abrir un melón. A ver, Bueno, pues, nada, abrir que melóns. quería dicir que, bueno, que empezaron hasta chegaron a facer xira por Sudamérica e tal, e ela chegou a eclipsar totalmente aos seus irmáns. En os cartéis, por exemplo, aparecían actuación de Los Maravillas, e en grande Áurea Rodríguez, La reina de la gaita gallega. Sí. Ponía así. En os medios da época, en Madrid, que chegaron a tocar e tal. Pois, bueno, para ser a época que foi, pois tratarona, escribían sobre ela desde un punto de vista bastante, sorprendente, hasta unha mujer que se atrevió a tocar la gaita, pero bueno, tamén desde un punto de vista de admiración, ¿no? Pero con esto todo quería decir, porque, Dios, enróllome moitísimo, que sempre houve mulleres gaiteiras, pero máis
homes houbo, non? As mulleres tiñan outro tipo, tocaban máis a pandereta, a percusión, cantar, por iso tamén hai unha importantísima transmisión oral na nosa cultura, non? Pero para os homes tamén estaba, o sea, para as clases sociais máis altas, digamos, que ver un home tocar a gaita tampouco estaba ben visto, porque eran en plan, deixa a gaita e ponte a traballar, cando o mellor ese gaiteiro estaba traballando, estaba gañando o pan tocando a gaita, non? Pero para o pobo, pois a figura do gaiteiro pois sempre foi pois a alma da festa, xa o di Rosalía, non? No repoludo gaiteiro, o sea, cando chegaba o gaiteiro chegaba a alegría da festa, con fama de ligón, de darle un pouco a tal, pero bueno, a alegría da festa e era un icono da sociedade, non? Pero para as clases máis altas era como, que paletos, non? E entonces o mellor sigue pasando isto que estábamos falando, pero para esos que se creen así, bueno, non sei, a falta de valorización. Suposición miña, sí. Laura, querías abrir un melón, dalle. É que, vamos a ver, xa que estamos nunha xornada sobre feminismo, non falamos do tema de... Que pesada soy con lo mismo. ¿Cantas mulleres vemos nos escenarios actualmente? A ver, pero que ti non te vendes nada ben, Laura. Yo non me vendo nada bien, yo soy bajista. Camisetas, bolsas, explícalle feitas. Vos que decíades a Laura. Eu toco baixo, entón... Ui, mi má que me vengo arriba. Sempre estou atrás, e como, sabes, como, yo no, sabes, me dá vergüenza. Pero, jobar, é verdade, aí enfádome. E aí axúdame ti, jobar, porque sempre estou... Coño, que músicas ao vivo sempre comparte as miñas movidas, non? Pero a ver, é que Laura que digo, que se vende moi mal. Eu quenteime e dixen, vou facer gráficos, a ver, de verdad, Dios, hai cada cara por aí. E que dormín pouco, hoxe. Entón, eu quenteime, dixen, vou facer unhos gráficos aquí, porque a xente, sobre todo, sempre é o mesmo perfil de señor, non? Que me di, pero que culpa tenemos nosotros de que las mujeres no hayan hecho rock and roll o que no quieran tocar la gaita. Eso é verdad que me lo han dicho. Entón dixen, bueno, pois vou facer gráficos, que son os que publico no proxecto das músicas galegas ilustradas, para a ver a porcentaxe de mulleres e de homes que hai nos escenarios. E agora me quentei aínda máis. Cada vez pon aí máis o... Estás entrando no detalle. Sí, entra no detalle. Empecé co Son do Camiño, porque xa que se chama Son do Camiño, que a última barriña xa é directamente, pero cantos proxectos galegos, xa non falo solo de xénero, sino cantos proxectos galegos hai. E tamén outra distinción moi importante que faz, que é dentro das cabezas de cartel, cale tamén, a parte do festival en xeral, como se distribúe tamén no que son os cabezas de cartel. É que estamos rematando, non quero tervos aquí moito, pero eu estaría pero toda tal... visitade o perfil de Laura. Claro, é que non se vendeu nada ben, ten moitas cousas superinteresantes que tiñades que coñecer. É que, a ver, o tema dos festis e dos referentes que temos nos escenarios, eu es que aí me calento, de verdad. É que non nas cabezas de cartel, e bueno, se xa nos metemos no tema de instrumentos, ti, colega baixista, sabemos que hai moitos instrumentos aínda moi masculinizados, eu aquí co tema do xénero a tope, agora, eu xa arranquei. Co tema dos festivales especializados, hai el heavy. E o tema do jazz, canto máis duro e máis técnico sexa o estilo, máis masculinizado está. Eu creo que xa vou calar, porque... Incluso as posicións que ocupan, o que falabas ti dos horarios. Claro, bueno, sí. Que claro, a mí ainda me chamaron hai pouco para facer un artigo, a ti tamén te chamaron, non nos, creo que foi. Que claro, que nos preguntaban, non, pola presenza das mulleres nos festivais e tal, e eu decía que claro, que era que é unha análise complicada, non? Porque tampouco pode xeralizar no sentido de que o mellor, incluso nun festival que aparentemente si é máis ou menos equilibrado en canto a número de músicos e de músicas, pois despois, claro, tamén que hai que analizar canto cobran eses músicos e canto cobran esas músicas, en que horarios tocan uns e outras, etcétera, etcétera. O sea, son moitos matices. E que hai detrás dese festival? Quen son os técnicos de son? Quen son os programadores? Claro, eu aí xa non me meto porque é que xa non dou pa máis. Pero poderíamos estar falando de isto, bueno, toda... A nos, por exemplo, pásanos, por ser un grupo de mulleres, eu creo que sempre deron por sentado como que non éramos aptas para os festivais, porque como éramos mulleres como que non montábamos moita festa. E non sodes un grupo nin de pop, nin de rock, sois un grupo de tías. Sí, efectivamente. Entón, ata este ano, xusto, que sí que empezamos a entrar no circuito de festivais, por fin, despois de estar aí pico pala durante moito tempo. Este ano sí, por fin, fixemos varios.
Pero foron moi poucos os que nos deron a oportunidade de tocar, por exemplo, a unha boa hora. Xa. Sempre somos as que abrimos cando empeza para que a xente vaya chegando, estas cousas, pero non che dan un bo horario, sabes, dentro do festival. Eu xa hai uns en concreto que xa fomos varias veces e que xa me río porque xa lles dixen, bueno, pois este ano levastesnos a hora do almorzo, a hora da xantar, a ver cando nos levades a unha boa hora a tocar, sabes? Ya nos dejan tocar de noche, sabes? Claro, tamén salía antes no tema das artes escénicas, que non é o mismo a presencia da muller, que podía ser mayoritaria encima dos escenarios, pero outra cousa é o poder que tes. Si estás na dirección, si estás na produción e os medios cos que contas nos teus proxectos, non? Xo decía Leticia Dolera nese sentido, dame cartos. Dame cartos para seguir traballando. Dame cartos e no caso dos festivais, eu creo que o que queremos todas as bandas é unha boa hora para tocar. Porque ao final os festivais, polo que falábamos, que son o sitio onde tes o público garantido, porque vai haber público, para un grupo é moi importante tocar nun festival, porque é a maneira que temos de chegar á xente. Entón, se te poñen ás 8 da tarde e ainda por riba intentan venderche a moto de que che están facendo como un favor porque te están levando a un festival e están che rebaixando o caché precisamente porque che están facendo un favor e ao mesmo tempo están te poñendo a hora na que a xente está comendo ou está vindo de cear e ata a metade do concerto non te sacas a ninguén. Bo, tamén chegas antes a casa, que eso é unha bendición. A mí cando me poñen as 8, eu poñome contenta, Iso é certo, pero Tentar un grupo de pechar pensei que é por sacar un pouco de ferro, pero eu pensei que a raíz da pandemia gañáramos algo nese aspecto. Claro, de tocar as 8, as 9, eu que maravilla, chegamos a casa, ao mellor chegábamos ás 12. Porque esa é outra cousa, o sea, os músicos estamos sempre xogándonos a vida na carretera. E canto máis tarde vas a un festival que xa empeza tarde, porque que empece un festival de 4 grupos, imagínate, ás 10, non ten sentido ningún. Algúns teñen que ser os primeiros, e eu quero pensar que no vosso caso é porque en vez de levar 20 anos ou 10, pois ainda levades 5. E non sois, o mellor, moi coñecidas por grandísimo público. Quero pensalo. Porque, bueno, non vamos hai xente que leva menos e que non ten que demostrar e pode ir ás 10 da noite, pero nós primeiro temos que demostrar que montamos a festa e despois xa nos dan a oportunidade. No, de feito, temos estado en festivais compartindo cartel con xente que toca a cuarta parte do que tocamos nós e aínda así incluso haber diferenzas nos cameríns que nos dan e a nos poñernos unha carpa e ao outro grupo un destes de obra, sabes, con todo tipo de lujos e detalles. A min como muller, a min eso nunca me pasou. No, pero eu xa non digo, neste caso, o sea, é como que te infravaloran, é o que che digo, claro. Que somos un grupo, é o que di Laura, que somos un grupo de mulleres e ata que demostremos que podemos levar a mesma xente a un festival que levan os outros supostamente só por ser homes, que xa se les dá como por suposto. E creo que este ano, nese sentido, nós, por exemplo, que aí que fixemos un bo traballo e que abrimos un bo camiño nese sentido, porque eu creo que sí que se nos empeza a valorar. Pero porque xa levades uns anos e uns cantos discos, pero eu sí. podo poñer exemplos de grupos que non é por nada mal. Perdón por abrir este melón tarde. No, pero eu estaría aquí, sacaría unhas cañas e me quedaría super feliz dúas horas máis, honestamente. Pero que borrachos somos los músicos. Está todo maravillosamente, compañeiros e compañeiras, estamos felices. Facede vos autónomos. Pero sí que temos que dar paso. Despois agora imos a facer un peche formal destas xornadas, pero hai unha parte moi bonita despois a que vos invito a quedar e é unha posta en escena de todo o traballo de formación que fixeron un grupo de alumnas da Universidade de Santiago de Compostela que vamos a ter aquí pois a súa aportación, non? Estuveron traballando toda esta semana e entendo que estarán nerviosas e que os retrasos igual as poden por máis nerviosas. Por a miña cura. Moitas gracias a todas e o que está claro é que necesitamos máis espacios para seguir falando. Sí. Moitas gracias. A próxima de 3 horas. A ver quen ven. Traede a pota do café, Pois un placer que viñerades, moitas gracias. E un placer compartir con estas maravillosas mulleres. Mesa. Graciñas.